O Concello de Pontecesures presentó un proxecto de reconexión peonil seguro e amable do núcleo urbano de Pontecesures, que teve un orzamento de cerca de 367.000 euros. A deputación vai a aportar 330.000 e o Concello de Pontecesures cerca de 37.000. Seguramente co plan concellos ou con recursos ordinarios non se podería facer esta obra, non? Este modelo de aprobar proxectos extraordinarios, xa o fixemos co plan de reequilibrio, co plan de Porrense, que deu moi bons resultados porque permitiu que todos os concellos poideran facer obras realmente moi transformadoras, non? Este proxecto é un proxecto moi importante, non solamente porque este no núcleo urbano de Pontecesures, porque persiga valores como recuperar espacio para as persoas, sino que ademais pois se vai a recuperar a conexión peonil entre o centro e a zona na que se atopan edificios dotacionais tan importantes como colexio, biblioteca, centro de saúde, escola infantil, pabellón municipal de deportes. Esta asignatura deste plan reapón, deste convenio entre a Diputación e o Concello de Pontecesures, pois ven un pouco a supoñer pois un colofón a unha trayectoria na que levamos xa varios anos, casi 6 anos. Desde o meu posto, pois agradecer esta nova oportunidade que lle dan a concellos como o que eu presido de marcar un antes e un despois a través de proxectos como este. Eu sempre fago un chamamento ao resto das administracións públicas de que nos teñan máis en conta, que somos gobernos moi próximos, moi cercanos, que coñecemos moito a realidade e que temos unha enorme capacidade de xestionar, non? E de transformar.